Bueno, pues nada, boas tardes a todos. En primeiro lugar, gustaríame agradecer ao Consello da Cultura Galega, en especial a Rebeca, por invitarme a esta xornada sobre o patrimonio salineiro de Galicia. É para min un placer estar aquí con todos vostedes, algúns coñecidos e outros que coñecín hoxe. Voulles falar da famosa parte oriental da salina romana do Areal. Antes de chegar a salina, gustaríame un pouco falar desa parte do Vigo actual, pero que ten unha gran historia detrás. Espero non repetirme moito con os compañeiros. Solo un para atrás. Bueno, a zona da que lle vou a falar é esta gran bolsa de terreo que está moi próxima ao nudo de Isaac Peral. Estaba no final da calle Rosalía de Castro. No 2005, como ven, era un gran espacio vacío. A comunidade de propietarios destes terreos, alá polo 2005, propúxose urbanizar dentro de según da construcción esta zona. Nese momento, o Concello, nun alarde de evidencia, dixolles que sí, que podían urbanizar a zona, pero que antes de comenzar as obras deberían facer unha serie de sondaxes arqueolóxicas para comprobar ou para descartar que aí non había restos. Non había ningún tipo de indicio de que nesta parte da cidade houbera restos arqueolóxicos. Todo o que se descubriu aquí foi unha gran sorpresa. Nesta parte daqui, en vermello, vedes o que naqueles momentos, no 2005, estaba protegido como xacemento Rúas Pontevedra Areal. Vedes toda esta franxa en naranxa, eso non estaba protegido. Foi a excavación nesta unidade de actuación a que conlevou o cambio do Pexou no 2008 e orixinou que a área de protección dos xacementos se estendera hasta o núcleo de Isaac Peral e hasta a liña de costa actual. Entonces, a día de hoxe, todo este terreo está protegido e foi gracias ás excavacións aquí. Eu hoxe vou a falar das excavacións que levou a cabo a empresa para que traballei moitos anos, que é Agroarqueolóxica. Entre o meu compañeiro de traballo, Miguel Saltal, e máis eu, excavamos todas esas zonas que ven en vermello, casi uns 4.000 metros cuadrados. Excavamos a totalidade desas parcelas, a 3 anexo, a 6 anexo, a 9, a 10, a 15 e parte das parcelas 4 e 5. Como lles decía, casi 4.000 metros cadrados. Ainda que a xornada de hoxe é unha xornada específica sobre a salina, a min gustaríame que vostedes se fixeran unha imaxe de contexto de onde sale a salina. A salina, bueno, esta é a estratigrafía do solar. Nestas fotos resúmense 2000 anos da historia de Vigo. A salina está aquí. Nos empezamos aquí arriba, vale? Para chegar aquí tuvemos que ir excavando todo isto. Esta parte de arriba correspóndese aos derrumbes e a parte das cimentacións das fábricas de conserva de Salazón que ocupaban, vamos a ir unha máis adiante, que ocupaban esa parte do areal. Ven aquí unha foto de finales do século XIX, principios do XX, a zona da unidade de actuación é esa de aí,
ven que hai un montón de fábricas de conserva e salazón, tamén pequenas vivendas unifamiliares que na parte inferior acostumaban a ter talleres ou incluso propias fábricas de salazón máis pequenas que a nave industrial, pero que seguían sendo conserveiras. Algúnas destas, o mellor sonanlle por apellidos, eran a de Buch, a de Portanet ou a de Corbera, pero quizáis a que máis lle sonde de todo por imaxe é a de Antonio Alonso Santo Domingo. Este home que naceu aquí, emigrou a Cuba e cos cartos que fixo volveu ao seu Vigo e decidiu facer meterse no negocio da conserva que naqueles momentos estaban auxe. Pero en vez de facer unha pequena nave industrial, o que fixe foi este complexo, por iso lle sona tanto esta imaxe. Esta gran nave estaba na esquina entre García Barbón e a baixada Barxa, que esta calle de aquí, que hoxe en día é Serafín Avendaño. A ver se non nos caímos. Bueno, pois nada, na imaxe de arriba vemos os restos desas... Na imaxe que decías antes, vemos eses restos de derrumbes, pero moitos das cimentacións chegaban abaixo. De feito, algunhas desas partes destas... Estábamos en un barco, Eso que dicen que estaban, que me mareaba, pero bueno. Cuidado, de baja. Sí, en calquer momento agarran aquí a arrancar. Bueno, pois esas partes desas naves industriais, pois sí, estaban na maior parte da superficie, na parte de arriba, pero algunhas partes, como esta cimentación da chiminea ou estes pozos de auga salobre, chegaban o que é a praia de fai 2000 anos, vale? Sobre a que se sentaban as salinas. Vamos a volver adiante. Bueno, falábamos daquelas naves industriales que se construíron neses suburbios da cidade de Vigo. Construíronse aí porque esa zona era unha zona que non estaba construída, na que era unha zona de areal e unha zona de cultivo. Desas zanxas de cultivo, pois son estes pequenos retales que temos aquí, que apareceu na parcela 3 anexo. Tamén temos evidencias de que eran que desa zona era usada como fondeadeiro. Esta é unha imaxe tamén de esa época da que falaba antes, na que ven como un buque atraca aí na praia directamente, e o que atopamos nos nesas areas basicamente foi materiales que traían eles, os que comerciaban, non? É dicir, viña sobre todo a cerámica do sur da península, da zona de Andalucía, pero tamén da zona de Valencia, pero tamén viña cerámica de Italia, viña grés de Alemania, viñan pipas holandesas. Quero dicir que Vigo era un centro comercial, e foi un centro comercial durante toda a súa historia. Bueno, aquí, nada, isto un vacín, que en realidad era un orinario da lá do século XVIII, máis ou menos. Estos son anforetas de indias, estos son pipas de caolín, que por certo, tiñámoslas no Museo do Mar, máis completas que as nosas. Pois nada, un plato da zona de Valencia, de Manises, un reflejos dorados, é unha cerámica de moita calidade. Bueno, aquí cerámicas da zona de Andalucía. Estas son as italianas. Volvemos outra vez a esa estratigrafía inicial para
recordarles que a parte da zona da conserveira, esta parte de aquí serían o areal no que se estaban esas cimentacións e esas áreas agochaban unha parte da historia que non se coñecía ou da que non tiñamos referencia. Esa é a ocupación tardorromana, a ocupación do século VI, a ocupación visigoda. De ese momento atopamos algo moi novedoso, que foi unha pequena igrexa con un cementerio redor e tamén os restos de unha serie de edificacións civis que non sabemos moi ben a súa funcionalidade. Esas edificacións foron totalmente expoliadas nese momento, non atopamos derrumbes, reaproveitaronlas no mesmo momento en que se abandonaron, pero a importancia desa ocupación tardorromana, máis que os seus restos de estruturas, que foron, xa verán vostedes, a ver xa aquí, isto é o que temos, non sei, falaba, creo que antes Juan, de que se conservaban mal unhos razóns, non sei onde eran, un merja, ou non sei onde era. E claro, ele ainda tiña varias fiadas e tal, pero aquí só hai unha, e cando non, simplemente zanja de cimentación, leváronse todo. Bueno, pois este é o resto que nos quedaron da igrexa. Estas son algunhas das tumbas que pudemos excavar. Hainas de todos os tipos, algunhas en ánfora, outras simplemente son buracos no chan. Máis que as estruturas, que xa que digo que estaban bastante tocadas, o que nos fala da importancia do enclave, bueno, esta é, digamos que a iglesia está aquí, a iglesia do cementerio. En esta parte de aquí o que temos son os restos de unha gran estrutura de tipo civil, pero que non sabemos cal é a súa funcionalidade. Saben que moitas veces o que temos é isto, vale? Sabemos que este é unha zanja de cimentación dun muro, que é esta de aquí, da que se conservan un par de pedras, nada máis. Aquí temos algo máis de resto, esta zona, este pequeno muro de aí, algo de pavimentos, pero moi mal. Xa lles decía que máis que as estruturas, o que máis impresiona son os materiais encontrados aquí. Encontramos pois esta pequena peza, que parece pouca cousa, pero en realidad está moi relacionada con estas coronas visigóticas, neste caso son do tesouro de Guarrazá, é un fragmento de unha cruz moi semellante a esta. Ou estas aquí. Este colar estaba no Museo do Mar, a ánfora tamén creo que está exposta no Quiñones, ou estes ungüentarios de vidro. Tamén hai terra sisilaca, que é un pouco a cerámica privilexiada do momento romano, que ven de todas as partes do Mediterráneo. Témola desde a que ven desde outra esquina hasta de Xipto, de todo da zona de Túnez. Estas, por exemplo, venen da zona de Francia, son gálicas, e despois pezas máis curiosas en cerámica común, que evidentemente viñan con esa cerámica máis fina, ou isto que é bastante curioso, me trouxen yo aquí porque é un cencerro, unha choca. Bueno, volvemos outra vez a esa tipografía inicial, un pouco para que vayan recordando conmigo. Estábamos falando aquí desa ocupación visigótica e imos meternos en onde cimentaban esas construccións visigóticas. Cimentaban sobre unhos recheos de area e tamén sobre as restos de ladeira que caían do monte que ten detrás. Como decían os meus compañeiros, a zona oriental, por así decirlo, supuxo un gran cambio na investigación da salina romana, porque se descubriron estruturas que hasta o momento non se tiña constancia delas
E a gran extensión, a gran cantidad de terreno que excavamos, porque nos 4.000 metros cuadrados casi que excavamos, en todo ese terreo hai restos de salina, permítenos descubrir esas grandes estructuras, esos grandes estanques de decantación. Van a ver canales, se van a ver incluso unha zona de almacenaxe. Ben, este son a zona máis pegada ao mar. Xa ven que aquí hai 1 metro e pico de areas, pero na parte que dá como a parte de atrás, a ladeira, aí os niveles de fosilización son moito menores. Prácticamente o mundo tardorromano arrasou o resto da salina. Entonces hai un contraste no que pasa aquí. Os estanques decantadores, que son moito máis profundos que os cristalizadores, consérvanse moi ben. Os cristalizadores, que na zona de Juan Carlos se conservaban estupendamente ben, na miña zona están moi alterados. En algunhas ocasións hai algunha zona boa, pero en general están bastante alterados. Trouxenlle esta diapositiva, que é a salina de Janubio en Lanzarote, nas Illas Canarias, porque para min é unha imaxe moi parecida, ou eu imagínome a salina do Areal algo así. Unha zona bastante amplia, con un muro todo alrededor, controlando que non entren outro tipo de augas que non sean as salobres e as que nos interesan. Entonces, gustaríame que se quedaran con esta imaxe, porque eu agora o que lles vou a mostrar son partes da salina. Non vamos a ver a planta general, senón vou a ir por partes. Ben, estes son os famosos estanques decantadores que lles vimos falando toda a tarde. Para traer auga a eles, pois descubríanse dúas maneiras. A forma máis directa eran uns pequenos, relativamente pequenos, porque chegaron a documentar 10 metros de longo, de canales semi-embutidos nas areas da praia, para outro lado, unha estructura de madeira polos lados para impedir que a terra se viñera encima. Desa estructura de madeira conservamos únicamente a parte enterrada. Poden ver nesta imaxe como esa estructura de madeira da que lles estou falando, pues nada, en unhas pequenas estacas de máis ou menos esta altura. Normalmente eran polas de carballo ou de castiñeiro, que clavaban cada 20 ou 30 centímetros e facían un entrelazado, un enramado con pequenas polas e ramas. De ese enramado non trouxe un detalle, consérvanse algúns restos aquí, e as estacas máis ou menos que habería aquí son de este tamaño. Solo temos unha anteira, porque apareceu tumbada, entonces o terreo consiguió conservarla enteira. Por eso sabemos que a altura destes canales pues, sería máis ou menos isto, ainda que estaba semi-embutida, como lle decía, na arena. Ben, outra maneira de levar auga a eses grandes estanques, aquí mira, pensei que non trouxera esta imaxe. Ben, as estacas da que lle falaba e os restos de ese entramado nalgúnas zonas. É un detalle tamén da estrada que conservamos. Outra maneira de levar auga aos grandes estanques decantadores é este gran canal. Este gran canal ven desde aquí adiante, desde onde está a escaleira, e recorre a partir das 6 anexo, a 3 e a 3 anexo, uns 50 metros, vale? E surte agua a este estanque, a este e a outro que hai aquí máis atrás, vale? É un canal feito como o resto da salina, con 3 elementos básicos: lodo, grandes laxes de esquisto ou granito,
un elemento bastante destacable que é a madeira. Utilizan non só as laxes de esquisto e de granito nesta parte, senón tamén se documenta a presencia de grandes paneis feitos con tablóns de madeira. Tanto estos como estos é a parte enterrada desos tablóns. Habería que engadirlle a eso outros 70 ou 80 centímetros hacia arriba, vale? A parte de arriba non se conserva, pero a parte de abaixo, que son 80 ou 90 centímetros enterrada, saben que ten un estado de conservación excepcional. Eu creo que bueno, que se podían haber sacado onte. Ben, vamos a pasar, porque vamos un pouco xustos. Ben, ven aquí os restos de canales, ven aí eses estanques de cantadores, como se lles deron os meus compañeros. Esos estanques pois son grandes almacenan grandes cantidades de auga. Dous dos que se puderon documentar por completo medían entre 14 e 16 de longo por unos 7 ou 8 de ancho, e aí decantábase a auga que chegaba do mar. Vamos a seguir pasando rápido. Outra imaxe de esos grandes estanques decantadores. Esos tanques decantadores, como estaban feitos? Pois nada, eles o que facían era uns pequenos muretes de limo e de areas. Con eso facían o esqueleto da salina, incluso o pavimento deses grandes estanques, e despois gravaban estas laxes de esquisto e de granito e tumbábanas hacia atrás, hacia ese murete de lodos, e así iban construindo os estanques. Tanto estes decantadores como algúns dos da segunda fase, os calentadores. Nestes grandes estanques precipitábase máis ou menos, é dicir, deixaban estar a auga hasta que se precipitaba hasta un 50%. Despois pasaban a outros estanques que non trouxen imaxe. Bueno, aparece este aquí, é dicir, é un estado intermedio entre este e estos de aquí, que son os cristalizadores. Estos estanques intermedios, que son calentadores, que terían unha lámina de agua entre 20 e 30 centímetros, aí a auga chegaba a cocerse hasta un 88%. E de aí xa pasaba os cristalizadores. Non vou insistir moito nos cristalizadores, porque creo que os levamos xa vendo toda a tarde. Vedes aquí o salto que hai entre o que son os pavimentos dos decantadores e os cristalizadores de atrás. Eso tamén non podedes ver no Saliná, vistes hoxe os que fostes, que na parte de adiante hai uns chantos así, pois pertencerían a estes grandes estanques. Ben, estos son os cristalizadores ou restos de cristalizadores que apareceron na unidade de actuación. Xa vedes que están todos cuarteados, bueno, por exemplo aquí ni siquiera hai pavimento, simplemente temos restos dese murete e as cubetas esas que en algún momento comentamos ao largo do día. Bueno, esta imaxe para que se fagan unha idea de como eran os cristalizadores. Quédense con esta imaxe de zona de paso e de almacén, porque na unidade de actuación tamén se documentaron zonas de paso para as persoas, pero tamén supoño que para levar ou traer a sal que se obtina. Outra das estruturas novedosas é o que sería un pequeno almacén. Solo temos tamén as cimentacións. Eu creo que non sería moito máis altas do que ahora mismo. Creo que o resto da estrutura se desarrollaría en madeira, porque non había derrumbes. Para min, como arqueóloga, a parte do descubrimento da salina, o que máis me flaseou naquel momento foron os materiais que estaban asociados a ese momento de abandono, cando empezamos a ver que debaixo das areas blancas de duna empezaban a aparecer carabuñas de melocotón, cáscaras de castaña, cáscaras de noces, espinas ou simplemente ramas de espiño. Empezamos a alucinar.
Cando topamos isto, pois moito máis. Unha fonte que tamén estaba no Museo do Mar, desde logo estaba bastante desmellorada con respecto ao día que apareceu, posiblemente para traballar o sal, cousas como estas, retales de coiro, suelas de zapato, estos son de lana, estos son de chica, ou este zapato, que é máis ou menos un 41. Sí, este é de home. Bueno, pero o Areal, o xacemento do Areal sigue dando sorpresas. Esta é unha das últimas noticias collida fai uns días, na que un compañeiro de traballo, un arqueólogo máis, Mario César, pois nunha das parcelas que entón chegáramos a escavar hasta a Salina, pois descubreu fai pouco un bosque de fai 8.000 anos. Nada máis, un placer estar aquí con todos. Non sei se alguén quere facer algunha pregunta rápida. Temos 2 minutos antes do seguinte. Deixámolas para despois para...